Ben, pois, moitas grazas, Afonso, moitas grazas, Antonio e Raúl. Temos aquí na mesa pois dúas das principais voces expertas, non? Eu, antes de darvos paso para ter un breve coloquio, temos até as oito temos que abandonar a sala, sí que me gustaría pois poñer de manifesto o agradecemento ao Consello da Cultura Galega, en especial a Xulio Ríos, por este cometido, non? Por poñer en valor e por difundir pois o legado que deixaron pois estas persoas galeguistas nas emisións da BBC. Unha cuestión ademais pois que lamentablemente, infelizmente, pois non é coñecida todo que debera e que fai falta mesmo, bueno, pois no ámbito académico, non, as persoas que nos formamos en xornalismo mesmo aquí, que en moitas ocasións resulta algo de descoñecido. Entón, bueno, pois quero poñer tamén en valor esta idea e ademais, bueno, pois o agradecemento por compartir mesa coas dúas meirandes voces neste sentido. Entón, agora, se queredes formular algunha pregunta, se queredes facer algunha suxestión, é a obra. Escoitar un araquiño? Sí. Perfecto. Eu creo que paga a pena poñer un pouco, se non os 10 minutos. Sí, un poquinho. Pois, polo menos 4 ou 5. E tamén, a propósito disto, me gustaría comentarvos si eses 9 anos de emisión si teñen un desenvolvemento lineal ou si podemos, como se falou de algún caso, como das emisións en catalán, etc., hai etapas máis ou menos marcadas, inda que é un período así bastante, bastante curto, pero a veces hai feitos nesa trayectoria que marcan puntos de inflexión clarísimos no desenvolvemento deses programas que non sei se os tedes conceptualizados, sí. Pois que fixechedes un pouco o estudo de todos eles. Sí, ben, antes de contestar eso, si se parece contesto eu, quería dicir aí unha cousiña dun canto de cisne que hai. As emisións en galego efectivamente acaban no mes de xaneiro do 56, pero como din no propio remate das emisións quedaba aberta a posibilidade de que se fixeran algunha circunstancia especial. E esa circunstancia especial ten que ver cun xornalista galego, con Ramón Lugrís, que no ano 59, cando está rematando, ou cando remataron xa as emisións en galego, marcha a traballar a BBC. E no ano 61 fai un programa en galego extra o Día de Galicia. E entonces o día 24 ou 25 de xullo, pídelle colaboracións a Ricardo Carballo Calero, a Manuel Chamoso Lamas e a Ramón Otero Pedrallo, con motivo dunha exposición que se abre sobre o románico en Barcelona e en Santiago. E entonces ese vai ser o derradeiro programa galego que eu coñeza. Igual que nos comentaba Cinto que había un programa en catalán no 63, hai un programa en galego no 61. Dous, non me creo a nota do Partido Galeguista. Non me creo a nota do Partido Galeguista por unha razón, porque non existe. Hai dous borradores distintos. E entonces nun deles pon a data mal, o día 4, noutro di que foron milleiros os galegos que oíron. Entón, dado que non hai ninguna noticia aquí, cando chega Raimúndez en outubro do 47, pareceme tremendamente raro que o partido lle mandase unha nota, máxime cando Raimúndez era especialmente escrupuloso, como todos, en ninguna contaminación de tipo político. Entón, resultame extraño. Si vexo esa nota nos fondos da BBC en Londres, creo. Si o que vexo son dous borradores en Vigo, porque son dous borradores distintos, con o mismo obxecto, un máis longo, outro máis corto. Despois hai un tema que non tratamos, que é curioso, un segundo só, que cal foi a reacción cando suprimiron os programas. Falando con Paco Riego, decíame, acabarase un ciclo histórico. Estábamos xa con Galaxia, estábamos coa Real Academia, estábamos coa Fundación Rosalía de Castro, que é do 47, estábamos co Instituto Padre Sarmiento, e os galeguistas sempre foron 4 dedicados a todo. E entón dicían, aquilo sacaron un lodo medio. Bueno, había moito no que traballar. E entón a reacción que desde Londres pide insistentemente
Raimúndez que se produce aquí non se produce. Sí que Ben Chosei escribelle a Paco de Riego e tal, hai algunha carta na que lle di el Raimúndez a Ben Chosei, fala con Paco, fala con Domingo, fala con Fermín, mandádeme cousas. E nun momento dille, solo chegaron 4 cartas, eso non é nada, non nos sirve para nada e tal. E despois, bueno, pois eso foi como foi e acabaron aí. Ben, se queredes, entonces vou poñer o comenzo desto hasta que me digades. A ver se topo. E é para fin de la presentación, quieto, parado. Non quero sair de aquí, quero chegar un segundiño. Así é por ahora. Emisora de Londres da BBC. Co programa desta noite damos comenzo ás nosas transmisións en lingua galega. Estes programas serán radiados os luns ás 11:05 da noite, alternándoos cos programas en lingua catalana e lingua vasca. Para este programa inaugural temos convidado o escritor galego Don Felipe Fernández Armesto, Augusto Axía, que lles vai falar das relacións culturais entre Inglaterra e Galicia. O señor Fernández Armesto. Nunca teño sido un admirador demasiado fervente das invencións. Vexoas coa desconfianza dunha raza para que os beneficios do progreso sempre trouxeron ás costas dores e calamidades en conto. Non embargantes por esta noite, ao menos, abenzoada sexa a radio que me permite falarlle desde Londres aos galegos, nas montañas da Serra Secundeira, ás beiras do Miño, ou ao pé das rías. Pareceme que a BBC non podería prestar mellor servizo á causa das relacións entre a España e a Inglaterra que o destas transmisións dos idiomas regionais sobre os aspectos do intercambio entre as culturas regionais españolas e as culturas británicas. Soy o máis torpe miopía política e espiritual pode pôr en contraposición a grandeza das culturas regionais coa grandeza da cultura española. O cal é algo así como querer faguer un gran río sen afluentes. Precisamente a gloria máis manifesta da cultura española é a súa variedade, a riqueza de matices e a diversidade de orixens. A grandeza de Galiza, ou, pro caso, a de Cataluña e o País Vasco, non son a merma da grandeza de España, senón os seus sumandos, tan importantes, tan esenciais como os de Castela, Andalucía ou Extremadura. Nin os idiomas respectivos enemigos do castelán, senón os seus aliados, os seus colaboradores e ata os seus laboreiros, pois a través deles chega ás gallas da árbore cultural española, o zume da terra. Polo que a Inglaterra fai referencia, o seu interés pola diversidade cultural española non é un interés achado agora de súpeto. Cinguíndome á cuestión que me corresponde a min, que é o da cultura galega, o primeiro libro que se escribiu nunca sobre a Galiza, desde os romanos para cá, está escrito en inglés. Apareceu no século XIV e titúlase en inglés da época The Way from the Land of England onto St. James in Gales. Para autor da primeira guía do Camiño de Santiago, os galegos somos xentes moi ben portadas, de moita cultura e moi versadas nos países estranxeiros. Este é o primeiro eloxio sobre os galegos dun inglés. Logo habíanse repetir incesantemente dunha a outra xeneración. Eu son coleccionista de libros escritos por estranxeiros sobre a Galiza. E co catálogo da miña colección á vista podo decir que máis ca todos os outros povos xuntos. Desde a época de Shakespeare apenas pasa ninguna xeneración sin que publique en Inglaterra algún libro alrededor da nosa terra. Unhas veces descripcións de viaxes, outras estudios sobre as peregrinacións, outras investigacións xeolóxicas, outras guías de cidades.
Unha guía de Santiago deu aquí lugar a un dos máis barullentos pleitos sobre o plaxio que registran os principios deste século. Eu teño o único exemplar que existe da edición plaxio, mandada queimar polos xuíces. Regalou-ma o director da biblioteca do Museo Británico, Sir Henry Thomas. Agás o pintoresco, incisivo Burrough, que na Biblia en España dá unha interpretación un tanto cáustica de Galiza, todos os escritores ingleses derrétense en probas de admiración e de amizade. A nobreza é un arte natural en Galiza, di Harley no seu delicioso libro Un verán na terra galega. Para Hume, o máis grande hispanista cox que contan as terras inglesas, as nosas cualidades resisten comparación coas dos millores europeos. Hume foi, por certo, o presidente da Sociedade Anglo-Galega, da que o presidente honorario era o arcebispo de Santiago. Esta sociedade que chegou a ter aquí unha certa importancia propúñese atraer estudantes ingleses hacia Galiza e galegos hacia Inglaterra. Por outro lado, Inglaterra sempre exerceu unha grande atracción sobre os galegos, sen necesidade de remontarnos ao trasego das épocas céltigas que deixou entre nós e a Inglaterra do Oeste, Gales e Escocia, a comunidade da gaita, a muiñeira, os contos de bruxas, a semellanza de faccións e tantas parolas idénticas. Aínda agora me enterei en Cornualles de que alí chamase Laer a un recinto sagrado. Laer é indubidablemente a nosa palabra lar, que de recinto sagrado pasou a significar entre nós cubixo da familia ou fogar. Sin necesidade de remontarnos ao orixe céltico, os galegos foron sempre os españois que mellor comprenderon o carácter inglés, e non só comprenderon, senón que o interpretaron. Antes de nacer Shakespeare, un galego, Arnoldo Arias, facía versos en inglés. De todos os embaixadores acreditados ante a corte de San Xaime, nunca ningún tivo a influencia na corte e a popularidade entre o pobo inglés que disfrutou o conde de Gondomar, un galego. O escritor estranxeiro que de máis preeminencia goza hoxe en Inglaterra e que escribe en inglés con máis primor é un galego, Don Salvador de Madariaga. Isto para citar só uns cantos exemplos. A analogía de poesías estranxeiras feitas pola Universidade de Oxford comeza o tomo portugués cunha cantiga de amigo del rei Sancho I. Sí, bueno, vamos a contar aquí. Si ponen en Google o portal da lingua BBC, sale o link o folleto este que estaba por aí e aí teñen tamén a grabación, non? Eu creo que é significativo que vamos oído de que este programa que despois foi tan ben aproveitado polos galeguistas e que no que hai esa primeira fase entre o 47 entre hasta decembro do 47 que empezan a chegar desde Galicia as colaboracións hai unha fase e despois hai neste período que vai desde decembro do 47 hasta xaneiro do 56 hai unha interrupción de casi 6 meses no medio, non recordar exactamente en que datas, pola que ás veces Raimundo di acabáronse as dúas xeiras de programas. Ele é consciente de que hai como dúas fases. Eu quería decir, porque tiña certa gracia esa anécdota que contaches al curso de Villarponte sobre que estaba esperanzado porque o Sobrensans non levantaban o brazo. Confundía a nugalla habitual dos ourensáns porque tamén están cansados para levantar o brazo e entón, efectivamente, esa é a razón pola cal non levantaban os brazos os de Ourense, non? E Villarponte tamén seguramente quería ler eso con esperanza. E con respecto á nota do Partido Galeguista que lle pose en dúbida, sí. Eu quería preguntar, porque que refire a nota do Partido Galeguista e milleiros de galegos esperanzados. Exactamente, sei que temeridade e que
non se verá a saber, pero cantos galegos escoitarían no ano 51 as emisións da BBC? Escoltaría. Es imposible saber. Claro. Pienso que era minoritario. 123. Serían 115 o así. No, 123. No, 123. Volvimos da Agudiña que non contas. Claro, porque... Claro, mira, decir, milleiros de galegos. Mira, eu de Villarponte que confunde a Nugalla dos Ourensás. No, a Nugalla dos Ourensás non a confunde Villarponte, sino que Leuter lle di textualmente a Villarponte. Dille... O de Lamas rende particular ten, organizado e dirixido oficialmente, se non podía agradar outra cousa. Certo que serviu para pôr de mostra a súa incapacidade, pois tiveron que botar mandos galeguistas dos que o son e dos que aínda o levan dentro a pesares dos seus feitos. Isto vai por risco. Dice, Ramón, como sempre, Pedrallo, formidable na presentación de Filgueira, valente no inolvidable discurso da Avenida coa lembranza de Daniel, arrincando a máis formidable ovación dun auditorio emocionado, tanto así que provocou unha reacción nos de enfrente, o que se manifestou polo serán no xardín frente a fixe do poeta, e despois doutro discurso de don Ramón na nosa lingua, en medio dunha considerable moitedume, que xesto formidable o diste pobo, ali xunto apretando os beizos, case máis indignación que indiferencia. Sen man ergueita, cando nos quixeron arrastrar polo medo a seguir o canto do himno da traxedia, faguéndolle coro ás chamadas autoridades. Desde entón, coido que podemos ter fe no porvir. Un xornal clandestino oficial, dos da Falanxe, arremeteu contra nós, calificando os actos realizados de galeguistas, pretendendo faguer mofa da gaita e dos gaiteiros que aínda soñan con espertar. O que non confesan e que pola súa incompetencia tiveron que cair nas mans dos gaiteiros. A BBC a dedicou a emisión do día 14 o centenario, con sendos traballos de Ramón e Floro. Eu din aviso aos xornais, mais somente se publicou o Faro. O de Iquí, que formaba parte da comisión, prometeu dalo, mas houbo ordes en contra. Entón, eu desto deduzo que houbo unha victoria. Canta a xente. E tamén hai unha cousa curiosa. Cando se fai a primeira exposición do texto de Otero Pedrallo, o día 4 de decembro do 47, previamente a BBC, Raimúndez manda un telegrama ao autor dicindolle: pasado mañán ás 12 ou da noite é o seu turno. Avise aos amigos. E el desde ali tamén avisaban aos amigos. Ben, nunha carta a Leuter a Ben Xosei a mediados de decembro dille, ou de xaneiro dille, non encontrei a ninguén en Ourense que escoitara o de Ramón. Entonces, eu creo que moi pouco, igual que os programas desde Portugal de Margarita, os 12 programas, non sei se os moi militantes ou da UPG da súa época pois escoitarían, pero o público xeral creo que non. E entón son cousas que teñen un valor simbólico que construímos, que está ben como símbolo, e, por suposto, que é a primeira vez que chegamos, que son referencias de identidade colectivas, e que está ben que se estudien, porque está ben, e incluílo nos plans, e de feito xa empeza a aparecer nos libros. Entre o ano 46 e tal a BBC, pero a BBC, sí, a dos programas da dúas, dos news, caendo ali, pasando a aquel sitio que os comen os cocodrilos, a BBC misma. Entón é un tema de orgullo. Ahora, deixémoslo aí. Creo que había outra palabra, non? Pedida por aí, non? Luís, unha dúbida de bueno, dúas dúbidas, Afonso. Por que non hai grabacións? Perdéronse? Non se gravaba? Era todo directo? Hai unha páxina originais. Hai unha páxina da BBC que o explica. Oxe, que di: a radio ten que ver máis co teatro que co cine. E entón, que pasa? Que as grabacións, desde que empeza a radio a emitir nos anos 20, non son complicadísimas de facer hasta que nacen os Revox, as cintas de bobina aberta. Sí. Hasta ese momento, as grabacións en disco eran carísimas. Desto pasa a páxina. E non se facían. Non había unha sistemática de arquivo. Os arquivos da BBC
obrigatoriamente pola súa carta, só son desde o ano 82. A 1982. Antes hai grabacións porque se empezou a facer. Porque se empezou a facer arquivo. Pero das grabacións en galego non hai ninguna. Hai as grabacións que fixo no ano 55 George Hills, aquí, cando foi o percorrido para ver que opinaban, fixo unhas recompilacións de poetas que falaron en galego en Vigo, en Santiago e en Compostela. Fixeron un acto tamén no cemiterio de diante da sepultura de Moore e máis cousas. Visitou a Real Academia oficialmente. Desas grabacións el facías para un programa da BBC3, que era o programa de cultura dirixido aos ingleses. Entón fixo 4 sobre a literatura castelá, unha sobre a catalana e unha sobre a galega. Emitiu-no en setembro do 56. E antes de emitilo, prestoullo para rematar os programas a Raimúndez. E desa grabación, alguén fixo unha copia e ese conxunto documental donouse a British Library. E ese conxunto documental regaloullo a alguén que se chama Alejandro Martínez, que eu creo que é unha equivocación por Alexandre Raimúndez. E aí, nese conxunto, está grabado por un escoitante, non por un da radio. E entón, aparecen material que foi nas emisións en galego, pero ali, ainda non hai que ir a Londres a por ele. Sí, material, vamos, pezas soltas. Complementando a información que dixo Afonso, respostando a túa pregunta, eu estuve na Bush House en Londres da BBC no 1993 e personalmente preguntei ao encargado de arquivos sobre este tema e me contestara que si existiron no pasado, pero que se destruíron porque por razóns sindicais, por cuestións económicas, porque había que pagar a todos os técnicos que interviran nesas grabacións. Entón, como iso era imposible económicamente, tuveron que, o sea, se destruí todo. Sí. Vos consta que tampouco existen grabacións dos programas en vasco e en catalán? Non creo. Eu creo que non existen. A cuestión sindical. George Lewis comentaba dicindo, cando, primeiro, dificultades técnicas. E as dificultades sindicais foron claves. Por qué? Porque nun momento dado, como a historia da radio era gravar para o público, non para a lata, e máxime cando a lata se vendía, porque a BBC empezou a vender programas antes dos news de outras moitas cousas para moitos sitios, pois entón os locutores decían, si nos poñemos a voz para isto, é unha cousa, si poñemos a voz para outra, que despois vostedes van a vender a radio tal e a radio cual, para as cousas, por exemplo, de moito que había de teatro na radio, pois nos queremos cobrar. E entón o sindicato deles decía, non, nada para o arquivo. Pero isto é a finais dos 50, cando empeza a facilidade de grabación. Hasta ese momento, nada de nada. Vale. Gracias. Ah, bueno, sí, perdón. ¿Y Cunqueiro mandou alguna colaboración? Cunqueiro, sí. Cunqueiro, hai unha voz grabada de Álvaro Cunqueiro que grabou en Vigo. Ou en Santiago, non sei, sí, que un par de poemas. Foi George Hills. George Hills, sí, que grabou George Hills aquí. Ben, pois temos que ir rematando, que son as 8. Penso que vai dar unhas palabras Xulio Ríos. Un momentiño. De mañán e tarde para abordar un tema tan interesante e con tantas aristas como fomos descubrindo ao longo da mañán e da tarde. Agradecer aos ponentes, sobre todo os que veñen de máis longe, a súa implicación na actividade e a todos vos a vosa presenza. Non? Ahora todas estas intervencións quedan colgadas, podense consultar a través da web do Consello da Cultura e esperamos tamén que nos próximos meses poidamos contar con unha edición digital das diferentes intervencións para poder achegarnos as diferentes perspectivas que se puxeron de manifesto ao longo da mañán e da tarde. Así que moitas gracias a todos e ata a próxima, porque creo que vai haber unha próxima. Moitas gracias.